derradeiras visitas cruzadas deste 2018. Os protagonistas nesta ocasión ven sellados co mundo do cinema. Margarida Ledo e Xacio Baño serán os encargados e os guías de amosarnos o seu punto de vista e as súas obras destacadas deste Museo de Pontevedra. Así que non o duviden, acompáñenos. Cartaz de completo en apenas uns minutos, a xente ten fame de cultura e iso algo que se nota tralo éxito desta segunda edición destas visitas cruzadas. É un síntoma de que temos que repensar as propostas de consumo cultural e os modos de consumo cultural. O museo non pode ser de portas para dentro, non pode ser de pezas sempre no mesmo lugar, teñen que sair para fora moitas veces as pezas. Pero a idea de que se esgoten rapidamente fala de que hai necesidade, de que hai fame de cultura. Unha cultura que continuará sendo saciada nunha terceira edición destas visitas cruzadas. O deputado da área de cultura sabe que o ano que ven voltarán esta maneira especial de dar a coñecer o museo, pero nesta ocasión faráo con matices. Haberá a terceira edición, tentaremos introducir un certo matiz que avanzaremos no seu momento, pero sí que vai a ser un matiz diferente, aínda que mantendo, creo que esta boa liña pois, de que a xente se sinta partícipe, de que as persoas que ata aquí se achegan adquiran, digamos, este pequeno petisco para despois volver a visitar o museo con máis calma e, sobre todo, para que eu creo que saiban que o museo ten 90 anos de historia, pero vai seguir tendo moitos máis e eu creo que iso é importante. Unhas visitas moi cinematográficas, onde Margarida Ledo se centrou en dous elementos típicos do cinema, como son as personaxes femininas, coa dama con antiface de madrazo ou o retrato de dúas mozas de Modesto Brocos. Outro elemento que estivo moi presente na súa visita foi a paisaxe. Traballei no a partir da obra de Ovidio Murguía, tamén porque Rosalía de Castro, a súa nai, é quen introduza a palabra paisaxe no idioma galego, e a través dunha variante que xa non é filmar a paisaxe, que é filmar a terra, que é a obra de Manuel Colmeiro, que é un dos grandes renovadores, onde xa aparece o corpo femenino, o traballo da terra, a terra para habitar, modifícanse as formas, son formas moito máis esquemáticas, é unha proposta estética completamente diferente, xa estamos no século XX. E despois xa o remate foi co meu escultor preferido, que é Xosé Eiroa, como traballa dentro do interior ese material, respetando o propio material, neste caso é alabastro. Pola súa banda, Xacio Baño centrouse na relación da luz coa escuridade, pasando por tres obras diferentes deste museo. Comezamos nos petroglifos, no paleolítico, no neolítico, directamente chegamos a Leopoldo Novoa, o arte abstracto, despois rematamos cunha peza de Luis Patiño, Montaña en sombra, un pouco para reclamar o espazo do cinema nos museos. As tres, falando un pouco iso da relación da luz coa sombra, a sombra como pregunta, como inquedanza do artista. O público asistente estivo, como sempre, encantado con estas visitas cruzadas. Bueno, gustoume moito, é a terceira vez que veño este ano. Bueno, pareceme unha iniciativa superinteresante, porque ha de achegar, sobre todo, o museo á xente, ir a pola xente. Estou encantada. Ai, pois me encantaron as visitas, porque me gusta mucho ver la perspectiva que tienen otro tipo de personas y personas que pues se mueven en ciertos medios, en distintos, ya sea cinematográfico, en escritura, en música, y entonces eso te nutre y nutre mucho la visita, entonces me gustó muchísimo. A verdade é que é moi interesante, porque ao final é unha forma máis de achegarte ao museo, de tamén ter unha perspectiva dende outro punto de vista, non só profesional, sino de outro tipo de cultura, sabes, pois de arte, pois como o cinema ou o que sexa. Entón, me parece moi interesante. E como cada domingo, trala visita, petiscos e vermú na planta terceira do museo, un espazo cunhas vistas preciosas da cidade e un lugar e un momento idóneo para parolar sobre a arte do museo e os tesouros que agocha este espazo da Boa Vila.
E ata aquí chegou esta segunda edición destas visitas cruzadas. Agardamos que todos vostedes aprendesen un poquinho máis sobre este Museo de Pontevedra e, sobre todo, sobre todas as curiosidades que agochan estas obras de arte. Ata vindiro ano a todos.